Baixo o lema "Por min e por todas as miñas compañeiras", Ribadumia dedicará todo o mes de novembro a actividades a prol da eliminación da violencia contra as mulleres. Unha misión, explica o alcalde, na que se pon o foco durante este mes co gallo do 25N, pero no que o Concello traballa todo o ano. Somos conscientes dunha realidade e si é certo que nós, como Concello, tamén somos conscientes de que entre todos temos que traballar, non? E o Concello de Ribadumia traballa ao longo de todo o ano, é dicir, queremos que este mes sexa visible, queremos que este mes que o 25N, que é o Día Internacional precisamente contra a violencia de xénero, pero si é certo que o Concello de Ribadumia vimos traballando ao longo dos 365 días do ano e, si cabe, pois neste mes queremos remarcar. A programación inclúe un obradoiro de teatro todos os martes de novembro, así como outros talleres ou charlas, por exemplo, unha sobre violencia vicaria, un taller sobre acoso e ciberacoso ou formación e igualdade e diversidade. Algunhas destas propostas forman parte das actividades que impulsa o CIM da Mancomunidade tamén polo 25N. A programación en Ribadumia rematará o 29 de novembro coa 8ª Festa do Deporte. Creemos que o deporte tamén temos que traballar en materia de igualdade e a veces se organizaba en outros meses, pero consideramos que había que levala este mes precisamente para buscar a igualdade no que pode ser o deporte e a Festa do Deporte, que para nós é un evento tamén moi importante. Entendíamos que sería importante cadrala precisamente neste mes que para nós é moi importante, sobre todo buscando ese obxectivo de sensibilización e de visibilización e de implicación da veciñanza. Ademais da lectura do manifesto propio 25 de novembro, o vindeiro xoves o Goberno local levará a pleno a súa proposta para a creación da Mesa Local de Coordinación Interdisciplinar fronte á violencia de xénero.